Ola, que tal? Saúdos e benvidos a unha nova edición do En Xogo Histórico, que neste caso viaxa ao ano 1991 para ver como un clube galego, o Real Club Deportivo, conseguía superar unha longa noite de pedra que duraba xa 18 anos. O Deportivo volvía á primeira división e o facía derrotando o Murcia nun último encontro decisivo. Tiba que tiña que gañar sí ou sí, e isto foi o que sucedeu. Cata Tranovski. Atención, posición correcta de Stojadinovic, sae Fernández, o remate, e gol, gol de Stojadinovic. Minuto 30. Stojadinovic, que acaba de marcar o segundo tanto do Deportivo. Pero aquel partido que terminou en festa ben o puido facer doutro xeito. A traxedia roldou o estadio de Riazor cun incendio na cuberta de preferencia que se producía ao pouco de comezar o partido, un partido que tivo que pararse grazas ao fenomenal comportamento dos afeccionados do Deportivo aquel día. Non pasou absolutamente nada e logo todo puido continuar con normalidade. Quizáis aí queimouse o meigallo que duraba tantos anos. Semellaba agafado o Deportivo, pero a pesar de eso os afeccionados non perderon a ilusión. Eu creo que hoy se quemó el meigallo. Al principio del partido se quemó el meigallo en Riazor. Primero pasamos mucho miedo por lo que podía ocurrir, pero yo creo que esa fue la auténtica realidad es que el meigallo se quemó hoy en los primeros minutos de juego, ¿no? Pois aí quedaba ese meigallo queimado. E con quen imos vivir este partido, con quen imos lembrar este encontro que supuso esa volta do Deportivo á primeira división? Pois con futbolistas que participaron naquel partido, con xornalistas que nolo contaron en primeira persoa. Presentamos primeiro os xogadores. A don José Gil, que tal? Hola, buenas tardes. Vaya lembranzas daquel partido, non? Muchas, muchas. Yo creo que fue un partido en el que se vivieron muchísimas emociones. Xosé Ramón, moi boas. Boas. Como estamos? Tamén moitas lembranzas daquelo, non? Pois sí, contento de recordar aquel día histórico e de haber participado en el. Foi un encontro que o deportivismo agardaba durante moitísimos anos os 18 que estivo o conxunto coruñés sen pisar a primeira división. Naquela ocasión, a narración dos feitos correspondeu a un histórico do xornalismo galego e desta casa, don Jorge Mariñas. Que tal? Moi boas, pois realmente estou moi satisfeito por haberme invitado, pero eso de histórico do xornalismo galego me parece unha pequena ou gran exageración. <laughs> Bueno, viviremos, lembraremos o que foi este partido tamén coa túa narración. Bueno, con algunha das lembranzas que ti tes daquelo, que creo que tes algunha lembranza especial do que foi non só aquel partido, senón o que era aquel equipo, algo que se producía con este equipo. Eu lembro, como todo mundo, creo que o incendio da grada de preferencia da cuberta é o que a imaxe que ten todo o mundo dese partido. Pero eu teño unha lembranza especial é posterior ao partido. Cando a celebración nas rúas da Coruña, aínda non existía o himno do Deportivo, entón en todos os bares escoitabas a mesma canción, era Dale Ramón, que interpretaban os famosos payasos da tele. Esta que escoitamos, Jorge. Efectivamente. Pois aí estaba unha das lembranzas que tiña Jorge Mariñas, o noso compañeiro de tantos anos desta casa que narraba aquel partido a pé de campo, naquela ocasión, e ademais con traballo de arreo por todo o que pasou, estaba outro compañeiro desta casa, don Benito Cores, que tal? Saúdos, Jorge, Óscar, saúdos. Imagino que tamén con moitas lembranzas daquelo, non? Uf, era unha situación que tiña moito atranco porque viña o Deportivo de moitos anos en segunda división, había un equipo xeitoso para subir a primeira, había unha tensión, foi unha situación realmente espléndida de vivir, foi bonita. Eu sei que ti tes unha chave para saber por que o Deportivo conseguiu ese ascenso. Pois eu a chave que penso que foi dese ano, aparte do equipo que tiña o Deportivo, que fixera un equipo xeitoso, Arsenio sempre dicía que os últimos 5 ou seis partidos de segunda división eran os determinantes, eran os fundamentais para conseguir o ascenso. E conseguir o seu ascenso porque non sei se fora xa unha técnica do presidente Lendoiro ou do propio Arsenio, de sempre deixar un fichaxe de última hora para ese reforzo. Este ano a fichaxe estrela fora Djukic. Xogou nos últimos cinco partidos, xogou os cinco partidos enteiros, catro vitorias, un empate. Foi realmente o revulsivo e o punto desencadenante, o punto final para que o equipo chegara ao ascenso. Esa tranquilidade que necesitaba, porque o equipo tuvo unha marcha durante o ano un pouco sempre casi nos postos de arriba, pero faltaba esa tranquilidade, eses cinco partidos, ese fichaxe de Djukic, pa min foi bastante determinante. Fala con coñecemento de causa Benito Cores porque seguiu o Deportivo toda esa temporada e sabe que foi o que pasou, o canto sufriu aquel equipo, porque viña de 18 anos sen pisar a primeira división, é dicir, había un montón de aficionados deportivistas que non coñecían, non tiñan imaxe do Deportivo en primeira. Por qué? Pois porque a última vez que o Deportivo estivera na máxima categoría databa do ano 1973. E cando foi o último partido que xogara o Deportivo en primeira? Pois ese que estamos a ver. Xogaba o Deportivo no estadio Vicente Calderón, ou no Manzanares, como prefiran, ante o Atlético de Madrid, coa mala fortuna de que o Atlético de Madrid tiña que gañar para ser campeón de Liga e o Deportivo tiña que gañar para salvarse. Claro, a situación era moi complicada e o conxunto deportivista acabaría perdendo ese partido por 3 goles a 1. Incluso o Deportivo fallou un penalti ao longo dese encontro. Bueno, pois aí consumouse un descenso que despois levaría incluso ao Deportivo á terceira división, case sen sucesión de continuidade, pero o que estamos a ver é a última imaxe que tiñan moitos aficionados do Deportivo, Jorge, antes de que o seu equipo volvera a primeira. Foron moitos anos. Evidentemente, 18 anos aí no pozo da segunda eran moitos anos. Eu quero facer unha pequena nota aclaratoria, non aclaratoria, senón eu seguí ver xogar o Deportivo en terceira división. O único ano que É que o Deportivo baixou a segunda despois deste partido e o seguinte ano baixou a terceira. Efectivamente. Despois de ver xogar o Deportivo en terceira división, como comprenderás, o ascenso a primeira no ano 91, para min, aínda que non podía expresalo públicamente, era algo especial, como foi despois o que sucedeu ao longo dos anos posteriores. Prieto foi o último xogador do Deportivo que lograba un gol en primeira antes desa volta despois do conxunto coruñés. Vemos esa celebración que correspondía aos aficionados do Atlético de Madrid, que naquel caso conseguían o campeonato de Liga. E que pasou durante todos eses anos? Pois moitos intentos frustrados de ascenso, os aficionados máis veteranos do Deportivo lembrarán o encontro ante o Rayo Vallecano, a viaxe ao Oviedo frustrada tamén por unha arbitraxe moi complicada, a promoción do ano anterior ante o Tenerife, ascensos frustrados sempre no último momento que finalmente levaron ao Deportivo, á directiva que encabezaba Augusto César Lendoiro nesa temporada, a realizar un equipo pensado para o ascenso. E claro, que pasou? Que moita xente dicía, bueno, pois ascenderase dunha vez con todos eses fichaxes que despois veremos. E iso supuso que houbera tensión, Benito, que durante a temporada Arsenio fose cuestionado porque o equipo non conseguía colocarse dun xeito definitivo nos primeiros postos. É que foi unha situación. Vimos da promoción co Tenerife. En Riazor o ano anterior, Rommel Fernández destroza todo, outra vez a desilusión, o que ti dis do Rayo Vallecano. Sí. Unhas desilusións, el Lendoiro que fai é, pois ficha a Joshua, a Peyuralde, a Villa, bueno, un equipazo tremendo para a segunda división era o equipo de ouro da segunda división. En as primeiras dúas, tres xornadas, sí, o equipo pois ponse primeiro, pero despois flaquea. Despois da terceira ou cuarta xornada o equipo flaquea e a xente con Arsenio, eu seguino en segunda división, e hai que dicir que nunca foi ben entendido na Coruña. Pa min paréceme un adestrador, despois no seguinte ano chegou Boronat e durou un par de xornadas. Estamos a ver o que foi o inicio dese proxecto, non? Cando se presentaba o equipo, con toda a ilusión do mundo, con todos eses fichaxes que estamos a ver neses nomes, non? Joshua, Albisti, Kantalovski, Villa, Uralde, Stoya, Alves e Mújica, agora mesmo mellor non sonan demasiado, pero daquela eran futbolistas que viñan de xogar en primeira, e vos o sabedes. Sí. Incorporábanse ao vestiario xogadores que ían a dar ese salto de calidad. Sí, efectivamente, yo recuerdo que cuando se había hecho esa serie de fichajes, el favorito para el ascenso éramos nosotros. Teníamos un auténtico equipazo, porque teníamos casi dos hombres por puesto de mucha calidad. Entre lo que había venido de fuera, que era muy bueno, y lo que estaba creciendo, porque estaba creciendo José Ramón, yo me acuerdo, y estaba creciendo Fran, ya veíamos que el equipo tenía unas hechuras para ascender. Sí, ademais é que o equipo comeza ben, e con triunfos pois incluso claros como ante o Rayo Vallecano nese partido que víamos. Pero bueno, despois empezaron a chegar tamén os tropezos. E o que dicía antes, non? Tantas frustracións, Xosé Ramón, vividas durante tantos anos, e a xente pensaba, bueno, estes van subir sí ou sí. Pero chega esta derrota, por exemplo, en Figueres e xa pois todo se cuestionaba. Sí, pero hai que recordar tamén que hai outros equipos que ao mellor estaban máis fuertes. O caso de Murcia, o Murcia prácticamente estaba ascendido da mitad da Pero liga. acórdate o que dicía sempre o míster, sempre dicía que con Felipe Mesones, o Murcia xa en temporadas anteriores, donde estuvera en Salamanca por donde estuvera, era un entrenador que explotaba aos xogadores e, co, o que dis ti, a mitad de en Navidade, ah, este xa está ascendido. E pois sempre afogaba. Claro, Nunca entonces, ascendía. Murcia O feito estuvo, perdón, el Murcia estuvo 35 jornadas libres. Despois claro. menos a última estivo, e as tres primeiras, despois estivo sempre. Ese é o que Eu poñía lembro nervioso ao aficionado deportivo, é dicir, que o Murcia prácticamente estuvese ascendido. E bueno, eso fai que nós, ao non ser ao mellor demasiado regulares, creaba dudas. Pero bueno, despois visto o que pasou, despois xa de que pasase ese partido ese ano, ese partido non o podíamos perder, porque o Murcia Pero viña a menos. Antes de chegar a ese partido, todo o que estamos a ver, de derrotas, de triunfos, foi unha temporada intensa. Eu lembro esa temporada, o que comentades do Murcia, que todo o mundo decía que o Albacete acabará caendo. O sea que o Murcia vai a ascender fixo, entón a outra praza hai que collela no Albacete porque o Albacete vai caer. E ao final o Albacete foi o que quedou primeiro na Sí, porque o Murcia foi Sí, cada vez a o Murcia menos, sempre, cada vez a menos, a menos, e nós nos mantuvemos, estuve de Eu acordo creo con que é Benito unha teoría de Mesones, a min explicarame o míster, sempre explotaba moito os xogadores, non, os equipos polos que pasaba tiñan unha saída fulgurante, pero despois pum, pum, Es que pum, yo iba creo a menos recordar sempre. que las últimas jornadas, no sé si faltaban 5 o 6 jornadas, y el Murcia nos llevaba a nosotros 10 puntos, ¿eh? Mira qué tensión. Y hubo, creo yo que solo empató un partido las últimas 5 jornadas, me parece. Le restamos muchísimos puntos ao Murcia. Sí, nesa recta final de Liga, e coa chegada de Djukic cando empezaron eses resultados coincidindo coa súa chegada, non quero dicir que sexa tan determinante ou non, pero bueno, sí que foi así, pero partidos tan dramáticos, por exemplo, como este ante o Salamanca que se gañou no último suspiro, con moita tensión, con polémica e con Arsenio, co árbitro, claro, había todo ese sentimento de necesidade tan marcado que facía pensar en que isto ia complicarse e, bueno, ao que se lle complicou ao final foi o Murcia Deportivo, foi quizáis a máis nesas últimas xornadas, ata chegar ese partido. Bueno, un partido, por certo, Eso é. como pasa o tempo, Oh, madre bendita, madre bendita. Sí, Pero mira que difícil ás veces é traballar, porque mira o que che van facer aí os aficionados do Deportivo foi Eso é Levante. aí co can, que te parece? Sí. Había tanta expectación, eso é Levante. Na Sí, señor. penúltima Penúltima xornada de Liga. Había, movéranse, non sei se foron 8 ou 10 autobuses, había cantidad de xente, había tanta expectación e tanta ilusión. Que Era por eso chave digo este partido. Que si, a última xornada co Murcia, si o equipo non ascende, eu creo que desaparece, porque vamos, porque estaba, había Mira, uf, unha ilusión tremenda. para situar a xente, esta era a penúltima xornada de Liga e o Deportivo tiña que gañarlle ao Levante para chegar con esas posibilidades á última xornada. E por certo, non vos perdades este gol de Villa, porque ese balón onde o colle, que si esto fai Cristiano Ronaldo ou Messi, estamos falando un mes del. Vaya gol o que consigue o dianteiro do Deportivo. Gol que, digamos, certificaba ese triunfo, un triunfo que facía que todo se situara na última xornada coa necesidade de que o Deportivo, iso sí, vencera, porque o empate ou a victoria do Murcia valía ao Murcia para ascender. Así que, bueno, ti dicías, Benito, claro, presentábase todo para ese último partido. Eu lembraba ambientes en Riazor do ano do Rayo Vallecano, pero este tiña que ser sí ou sí, como estaba a cousa. Estaba, é que xa che digo, había ilusión, pero eu vivín despois no Deportivo outras situacións, como pode ser Champions, pero esa euforia, esa gana de que tiña que ser, sí ou sí, tiña que ser sí ou sí, si non eu cando se perdeu a Liga, pois hubo un hecatombe, tristura, pero eu creo que se ese ano o Deportivo non ascende, non sei que podría pasar, eh. Consecuencias graves. Sí, porque era unha Estábamos en una época donde el Deportivo estaba, digamos, cogido con pinzas. Económicamente estábamos económicamente. xustos. Entonces yo creo había hecho una serie de fichajes de mucho dinero, entonces o se ascendía o yo creo que las consecuencias. Había un ambiente espectacular, coas aquelas famosas fogoneiras do ascenso que despois se lle chamaron, non, Jorge? Ti tamén o lembras, non? O que se producía Sí, naquel partido. Perfectamente, lembro perfectamente todo o ambiente que existía. A Coruña prácticamente, non vou dicir a totalidade, pero un tanto por cen elevadísimo, toda a semana non pensaba máis en que chegara o domingo, empezase o partido. Eu son dos que tamén, como Arsenio, decía sempre ten que pasar algo cando comezou O incendio, sí. o incendio. Había moita diferencia entre o partido este, o do ascenso, ou o Tenerife, cando se estuvo a punto de ascender. Sí, do é que non tiña nada que ver, había moita máis confianza. Un pouco xusto, xa tal, pero non, eu xa no, estaba no ambiente O voso, Tenerife dos que nadie xogadores. pensaba ascender, Sí, porque sabes, nadie o creía. Había unha No, diferencia. no. A promoción co Tenerife foi un premio. Efectivamente. E esto era unha obrigación. Era unha Teníamos obrigación. obligación Claro, de claro. ascender esa eliminatoria. O sea, esa O Tenerife Pero aparte foi sen xogando normalmente, xogando ben e tal e cual, o equipo E con como diste, y con foi los de madurando, sí, co da casa Ok, todo. estoy de Porque acuerdo. falamos dos fichaxes, pero hai que falar o que dicía Xile, sí. o equipo que había alí con Fran, con Xosé Ra, o mismo ese ano eu acórdome de Jon Aspiazu, que madre bendita, un año fixo un ano espectacular. Y Sabín Bilbao, Santi Francés. Sabino era para poñerlle un monumento na Coruña, E un xogou, home que e xogou todos os partidos. Pero todos os partidos, é que era unha cousa tremenda, é que era un equipo. Eu podo dicir que eu disfrutei moito ese ano, os anos do Deportivo, pero ese ano disfrutei moito porque vin realmente fútbol e vin espectáculo. Con gente de casa se hizo muy buena temporada. Queredes ver as imaxes de como preparabades o partido, a concentración previa? Vamos ver como quedaba aquelo, con Arsenio sempre pendente de todos os detalles. Bueno, cunha cuestión que eu quero que se aclare aquí. Que pasaba co viño nas comidas con Arsenio? Todo o mundo podía tomar viño, había xogadores que sí, xogadores que non. Que pasaba con ese viño? Arsenio No, bueno, medía todo, non? Son anécdotas, pero sí que intentaba controlar todo. Dende que o xogador se responsabilizase, que se coidase, que a comida pois se alimentase ben. Mira, aí está Arsenio vixilando totalmente a situación en esta última xornada. Non teñades viño. Vamos con agua. Eh? No, pero xa o viño xa o poñía na mesa Ah, os maiores, xa poñía. como digo eu. Estamos hablando del vino, pero es que yo tengo visto a Arsenio quitar la leche a gente que a lo mejor tenía más propenso a engordar y decirle al camarero: no, no, a este no le pongas leche. O sea, la leche. Vixiaba todo. Mira Martín Lasarte. Ah, bueno, pues os xogadores todos aí concentrados para vivir este partido que, bueno, tiña esa presión engadida, non, da obligatoriedade que había de ascender, porque non se podía decir de outro xeito. Sí, era obligatorio. Estábamos obligados por el desembolso que había hecho el club, por su situación económica y porque ya llevábamos muchísimos años intentándolo. Yo creo que el Lendoiro apostó todo o nada. Dijo, aquí o ascendemos y continuamos, o si no ascendemos esto se va al garete. El sempre dicía Augusto César Lendoiro que dividía en periodos de 3 anos, non? Comezou o seu mandato con todos eses problemas económicos cos que recolleu o equipo, levando o Deportivo a semifinais de Copa. A seguinte temporada foi cando chegou á promoción, e na terceira foi cando conseguiu o ascenso. El sí que cumpría, digamos, eses ciclos de 3 anos, non? Para min este partido é o inicio, por decir, No, hai tres partidos creo que importantes da historia, ou por lo menos en canto ao que me tocou vivir a min, que é o gol de Vicente, Sí, no, o non descender, Foi porque, xusto o ano anterior a chegar a sufrimento. Eso é, este partido e o ano seguinte o non descender a segunda. Na promoción Estando en primeira da promoción contra o Betis. A partir de aí, pois chega Bebeto Mauro. Aí é cando se fai, é cando nace o Superdépor, é cando o equipo, a entidade se fai grande. Jorge, o partido ia a empezar, había pois todo ese ambiente que víamos, ti coa responsabilidade da narración. Como lembras, non sei, esos minutos previos a vivir un partido que, á fin a postre, foi histórico co paso dos anos? Pois realmente para min era unha situación un tanto complexa ou complicada. Eu era un seareiro máis, un forofo máis e tal, pero tiña que controlar todos eses sentimentos porque evidentemente non iba a facer unha retransmisión en plan forofo. <laughs> Entón, pois, realmente costoume o el estar aí de algún xeito reprimindo todos eses sentimentos e todas esas gañas que tiña de prácticamente de gritar Deportivo no medio da narración. Estábamos, lembren, no mes de xuño de 1991, a Televisión de Galicia ofrecía este partido que podía supoñer a volta do Deportivo á Primeira División. Que imos facer a partir de agora? Pois ir vivindo o que foi ese partido, coa narración de Jorge, cos comentarios de Benito a pé de campo, co que facían os nosos convidados e de cando en vez tamén con algunhas pingas que comentaremos aquí no plató de San Marcos. Imos co que foi ese Deportivo Murcia. Lembren, o equipo coruñés precisaba o triunfo para volver a primeira. O que podan facer outros equipos. Como saben vostedes, Murcia e Deportivo, no caso de non acadar o ascenso automático, teñen garantida o premio de consolación, neste caso de promoción, un premio que evidentemente non desexa ningún deles. E o obxectivo dun e outro é saír deste encontro xa como novo conxunto da máxima categoría do fútbol español. Antes de pasar a ter as aliñacións, vamos a falar co adestrador deportivista nestes últimos minutos antes do partido. Arsenio, tense que xogar toda a liga nun partido fronte ao Murcia, fronte ao líder. Sí, esto é a realidad. Un partido moi importante, un partido que hasta ahora nadie puido pillar a ventaxa necesaria para poder chegar a este momento pois coa suficiente tranquilidad para que este partido pois non tuvera esta importancia. Realmente pois é triste as dificultades que se van a encontrar tanto uns como outros, e un dos dous ten que esperar o que lle veña aínda despois. E agora vamos a pasar, sí, coas aliñacións dos dous planteis. Felipe Mesones vai xogar con Fernández na portería, puxo para xogar no Murcia, Fernández na portería, Núñez, Manolo, Sánchez, Correa, Juanjo, Comas, Eraña, Ricard, Juanito e Aquino. Aquino, o home gol do Real Murcia. Por parte do Deportivo, o equipo que vén xogando nas últimas xornadas. Josu na portería,. Djukic, Sabín Bilbao, Albistegui, Lasarte na defensa, Aspiazu, Xosé Ramón, Fran e Gil no medio campo e como dianteiros Villa e Stojadinovic. A fumareda que ven vostedes corresponde á bancada de xeral onde está o Riazor Blues, a peña máis ruidosa de todo o Deportivo. E como dicíamos, aí teñen a Stojadinovic e Villa xunto ao balón para principiar o encontro que comeza nestes precisos momentos. Balón en xogo en poder do Deportivo da Coruña, concretamente o capitán Gil, pero balón fora de banda impulsado por Manolo. Sacou xa Xosé Ramón cara a Albistegui. Xoga este con Aspiazu. Aspiazu para Sabín Bilbao. Retrasa Sabín Bilbao cara a Martín. Bueno, son os primeiros minutos do partido, partido que Lembres afrontaba coa necesidade de vencer. Xosé Ramón, supoño que, bueno, nestes primeiros intres do partido intentando soltar os nervios, non? Sí, si algo me acordo deste partido son dúas xogadas. Había perdido un balón creo que aos 5 ou 10 minutos que nos pudo costar un gol. Creo un tiro al palo, Non sei se foi en esa xogada, pero sí que o pasei mal por esa xogada. E sí que os nervios pois sí que se notaban, sobre todo ao principio. O que pasa é que neste caso, claro, eran nervios para os dous equipos. Era unha auténtica final. Isto é o máis comparable a unha final de Champions. Hombre, ellos tenían la ventaja de que a ellos les valía el empate, ¿no? Entonces, mientras el partido fuese corriendo, ellos iban a ganar en confianza, ¿no? Y yo creo que eso también les hizo acomodarse un poco. Que ellos veían que a lo mejor nosotros no estábamos creando muchas ocasiones, ¿eh? É verdad que non hai punto de comparación ao mellor en este partido porque cunha final de Champions. Sí. Pero podo asegurar que a sensación A sensación debe de ser a misma debe ser ou moi peor semellante. aínda, porque do fútbol aínda dá igual, se xoga tanto un que a veces Mira, imos ver como se vivía o momento do incendio da cuberta de preferencia. A esquerda está saindo moita xente do terreo de xogo, concretamente das bancadas en fronte ao a tribuna, en fronte ás banquillas. Vexan vostedes a fumareda completamente negra das gradas que cubre a zona de preferencia deportivista. Puideron apreciar perfectamente nesas imaxes que prendeu lume a cuberta de preferencia. Mentres segue o desenrolo do encontro loitando por ese balón Gil que finalmente se leva Xosé Ramón. Que superou perfectamente a entrada de Correa ao centro de Xosé Ramón. Non vai chegar Stojadinovic. Recupera o equipo murciano o balón e os pés de Ricard. Atención que os afeccionados entraron ao terreo de xogo avisando ao colexiado dese incidente do lume na cuberta de preferencia. O xogo detido por esta incidencia. Observen a fumareda totalmente negra que está saindo da cuberta de preferencia. Bueno, pois, por se fose pouco, eu non sei que pensabades aí nese momento. Yo creo que incluso salió el rumor de que se había provocado el incendio porque interesaba retrasar el partido para saber el resultado de otros partidos, ¿no? Entonces, o sea, ¿qué ocurre? Que se les fue de la mano al que lo intentó, creo que se les fue de la mano, ¿no? No, porque ademais non tiña sentido, porque neste caso realmente os dous equipos estaban a xogarse entre eles o que era o ascenso. Entón, bueno, imos a escoitar tamén que se dicía neses momentos. Os que baixaron ao terreo de xogo, moitos deles aínda abandonando as súas localidades. Os dous equipos e o trío arbitral que se retiraron novamente. Arsenio, algo inaudito esto. Siempre ha de pasar algo, me cago en la leche cuando tenemos que jugar algo importante. Xa ven vostedes as palabras de Arsenio, realmente preocupado polo que está pasado, a concentración que teñen os xogadores do Deportivo e que agora parece que perderon. Esto está prácticamente imposible, son moitos os medios que están aquí. Vamos a falar de novo co presidente deportivista a ver cal é a súa opinión. Señor Lendoiro, que pasa con todo este fogo? Pues vamos a ver si nos lo aclaran de inmediato, ¿no? En este momento vamos a un tema muy, muy peligroso, a ver cómo se toman medidas. Perdón. Benito, Arsenio estaba absolutamente desesperado. Estaba desesperado por xa vimos na entrevista previa que tiña unha tensión. O míster vivía sempre os partidos este, máis que por el, casi polos xogadores, porque sabía que o esforzo que estabas facendo estas cousas, porque é eso, e despois. Ten esta situación, eu na situación del tamén estaría desesperado, eh? Pois a isto se añadía aínda máis tensión, non? Ao partido, máis incertidumbre, máis dudas, a ver que vai pasar, pois, máis xa casi metódico como era el, tes que quentar os 15 minutos antes, tedes que tal, e de repente empeza o partido, cortas. Hai que así. entender tamén que, claro, con todas esas frustracións das que falábamos antes, Jorge, claro, que Arsenio dicía, sempre ha de pasar algo. Por que dicía eso? Porque eran, pero moitos anos, e dice, bueno, pois unha máis. Sí, efectivamente. Unha máis. Arsenio era un home de frases. Eu teño unha de que non esquecerei nunca, que foi precisamente o ano da promoción contra o Betis, despois de empatar a cero, cando iban cara a Sevilla para o partido de volta, estaba Arsenio no aeroporto, estaba nervioso e dicía eu: "Arsenio, pero ti con tantos anos que levas no fútbol, parece mentira que estés así preocupado". Dice: "Mira, tamén o Papa é o Papa, e cando chega aos sitios no avión, bica o chan". Non vaya a ser, non? De todos xeitos, eu quería comentar algo sobre este tema do incendio que o dixen na retransmisión, que quería destacar foi a labor dos servicios de seguridade, porque entón os campos aínda estaban valados. Entón Abriron rapidamente. Había problema, e rapidamente abriron todas as portas pa que a xente puidera sair ao campo. Vendo as imaxes, pudo É que ocurrir unha traxedia, en situacións porque semellantes noutros campos que desgraciadamente se produciron pero absolutas traxedias. Aquí non, pois polo que dicía Jorge, non? Por esa rápida intervención dos membros de seguridade e tamén o propio comportamento dos aficionados, que foi absolutamente responsable desde o primeiro momento, non? A verdade é que sí. Aí están, con toda a tensión que se estaba a vivir xa de por sí no partido. Non sei canto tempo duraría esto, pero despois a xente volveu aos seus asientos e transcurreu o partido con toda a normalidade, non? Cando normal ao mellor hoxe en día, pois iría ao mellor suspender o partido xa. É que ademais, de feito, creo que polo que, bueno, despois, durante anos despois, se venderan incluso máis entradas, non? Para que houbera máis xente no estadio. Iso puido supoñer algo realmente tráxico. Facer unha aclaración a Xosé Ramón. Esto durou eternamente para Óscar Benito e para min, porque non tiñamos información ningunha realmente. Entón, pois igual durou media hora como durou 3 días e É que medio. xa non recordo canto Queres durou. saber canto exactamente? 47 minutos. Madre mía. É dicir, eu pensei que habían sido 15, 20, pero Claro, pois 47 casi minutos, unha hora. que se fan longos. Non sei que fixeche desde aquela, marchades para os vestiarios? Sí, estábamos nos vestuarios charrando, incluso quentando, porque non se sabía cando se podía. Entonces, bueno, cada un pois o levaba como podía. Bueno, pois son as imaxes do que se producía neses minutos en Riazor, xa dicimos, durou 47 este parón. Imos volver para ver como se estaba a vivir o que foron eses momentos de parón e cando se reanudaba definitivamente o xogo no estadio de Riazor. Ese incendio na cuberta de preferencia superior. Xa como poden ver, o colexiado González Lecue sobre o céspede, o encontro que se vai reanudar despois de case que 47 minutos de interrupción. O bote neutral e balón para o Murcia. Xogando Núñez moi longo cara a Aquino, non vai chegar este. E saque de banda favorable ao Deportivo. Balón para Sabín Bilbao. Aspiazu. Stojadinovic. Xogando con Xosé Ramón. Recibe Villa. Meteu o pé Manolo, non hai falta. E cortou agora Albistegui. Stojadinovic trataba de deixar para Aspiazu, se eleva o balón Juanito, e o árbitro indica que hubo acción antirregulamentaria do xogador do Deportivo, polo tanto a falta favorable ao Murcia. Balón cara a área, cortou Martín Lasarte. Manolo deixa para Correa, este trata de xogar sobre Aquino, corre Albistegui, atención a Aquino que gañou a acción, o centro cara atrás Eraña, balón ao pau e atención á primeira oportunidade do Murcia nese lanzamento de Eraña que desviou Josu, petando o balón no pau. Tiñades razón, eh? Lembrádevos ben. Era unha xogada que puido cambiar o partido, quen sabe esa historia do Deportivo. Sí, yo tenía más o menos un vago recuerdo de que al principio del partido el Murcia había tenido alguna ocasión que nos podía haber fastidiado, claro. Vaya susto eso, sí. Sí. Sí, a verdade é que si aínda tes cara de asustado agora. Sí, porque si hubiesen marcado, home, nunca se sabe. Pero sí que ao mellor incluso hasta a historia do Deportivo, é increíble como ao mellor unha xogada, un gol, se pode cambiar todo. Ti tamén dicías agora, Benito, que esa xogada e dis, que sufrimento. Eu estaba aí estaba no partido e sufre realmente, esti, madre mía, pensando outra vez nesa afición, no equipo en sí,. Dice, pobre de nós, se chega a marcar ese gol, É que José ademais Ramón queda marcado aí, eso, quedas aí no libro blanco. Calquera que vivira eses anos anteriores, Jorge, pensaría, se entra ese balón, o Deportivo non levanta ese partido. Pois eu pensaba eso, evidentemente o que decía Xosé Ramón, nun partido non se sabe o que pode pasar porque un gol se pode remontar, pero eu creo que aí o Deportivo afundiríase psicolóxicamente e ia costarlle moito, mentres o Murcia todo o contrario, o Murcia atoparíase. Teníamos gente con mucha experiencia. O sea, la gente Non era o mesmo que a temporada anterior, que cando marcou o Tenerife en Riazor acabouse o partido. Se ese partido dura 2 anos, o Deportivo non mete un gol. Non mete un gol, pero yo creo que en este partido nunca se sabe, ¿no? Pero la gente que estaba en el terreno de juego era gente con experiencia, gente ya con muchas batallas, ¿sí? Sí, pero recibir, bueno, vos o sabedes moito mellor, recibir un gol nun partido da importancia deste, case ao principio, case matador. Sí, no, pero lógicamente es una cosa que no se va a poder levantar. É difícil estar preparados para esa situación. Nunca se podrá saber. Está claro que necesitas moita madurez, xogadores que hayan pasado por ese tipo de situacións. É verdad que viñan xogadores de primeira, pero para afrontar estes partidos había que ser de verdad xogadores con entidade. Bueno, pois vimos o que pasaba nesa primeira oportunidade clara do partido, oportunidade que era para o xogador do Murcia Eraña. Estamos a ver como nestes minutos sufría o conxunto deportivista. Bueno, pois imos volver á narración para ver que pasaba nos seguintes minutos do partido. Meteu o pé Djukic, sacou limpiamente o balón e xoga con Xosé Ramón. Fran, Djukic. Cara Fran novamente. Protexeu ben o balón Fran, xoga con Villa. Villa Stojadinovic, fóra de xogo, indica. Xa estaba invalidada a acción, fóra de xogo. Indicara o xuiz de liña. Xogada que teremos que ver repetida. Minuto 34 e medio. Vexamos a repetición, semella que non hai fóra de xogo. Semella que Sánchez desfacía esa posible posición antirreglamentaria de Stojadinovic. O que é o paso do tempo e as lembranzas. Xosé Ramón e Gil sí que lembraban perfectamente a ocasión do Murcia, pero non vos lembrabades de que este era un gol legal anulado. Efectivamente, quizás porque nos acojonó más lo del tiro al palo, ¿no? Que la anulación del gol. Pero ata o punto que me preguntaba agora Xosé Ramón, pero se vai ver na repetición, pois xa o vichedes, non? Un metro estaba por detrás Stojadinovic. E outra xogada que puido cambiar a historia. Pois sí, nunca se sabe. O que pasa é que despois, como ganas o partido 2-0, hai tanta euforia, xa te olvidas de todo, xa non te acordas de si se fallou unha ocasión, si o árbitro anulou un gol, te olvidas de todo, xa non lle das importancia a eso, o que queres é celebrarlo e olvidarse de todo. Objetivo cumplido y Efectivamente. Jorge, ti na narración, supoño que en ese momento tamén dices, outro erro arbitral que se acumulaba aos sufridos anos anteriores. Bueno, naquela época éramos bastante máis módicos á hora de expresarnos, non éramos Sí que é certo, sí, non se facía tanta polémica, non, coas xogadas. Digamos que o que falaba antes de que eu personalmente considero que no xornalismo deportivo hai excesivo forofismo. En aquela época, pois, nos moderábamos máis. Sí, sinalábase Entón, que non era fora de xogo e xa está. De feito, a xogada na repetición vese claramente que está en posición reglamentaria e eu digo, semella que está en posición correcta. E se veía claramente, hoxe en día, diría, un roubo que está en unha posición correcta. Aí o xornalismo deportivo penso que de algún xeito foise desmadrando, por decirlo de algunha maneira. Benito, ti que estabas por aí a pé de campo, sufrías moito aí no banco do Deportivo? Víamos aí Acabamos de ver as imaxes de Arsenio. Estaba, el sufría, xa viveu con moita intensidade ese partido, viveuno con moitísima intensidade, con moito sufrimiento. Además, esa xogada protestaba todo, vamos, protestaba o míster, protestaba todas as xogadas. De todos os xeitos, tal e como estamos a ver, foi un primeiro tempo no que pasou de todo, eh? Ese, bueno, queimase a cuberta, que por certo foi cunha bengala finalmente lanzada desde o exterior do estadio. Bueno, despois a ocasión clara do Murcia, o gol mal anulado, eses outros ataques dun e do outro equipo. No primeiro tempo hubo de todo. Y que el Murcia estaba mejor que nosotros. La primera parte yo creo que estaba máis asentado. Sí, el Murcia estaba mucho mejor ubicado en el campo e incluso yo creo que nos perdonó un poco, ¿no? Con aquello de que te comentaba antes, que a ellos les valía el empate y que a lo mejor dijeron, mientras estemos a cero, a lo mejor no dejar las espaldas descubiertas, ¿no? ¿Qué ocurre? Que la segunda parte del escenario cambió, fuimos nosotros más, nos asentamos mejor, fuimos más a por el partido. E lo conseguimos. Xosé Ramón, quizáis iso de que a un equipo lle vaya ao empate, é posible que tamén afecte negativamente a ese equipo? Pero, máis que nada polo pensamento eu que pode estar na que nos vaya ao empate. Sí. Pero sí que o Murcia se viu abaixo da segunda parte. Da primeira parte estou vendo que é un partido un pouco loco, non? Tanto para un para o outro, nadie tiña o control. De feito, bueno, eles se poden adiantar, se nos anula un gol, entón fai que o partido, pois, calquera dos dous, pois, houbese ganado moito xa da primeira parte. Sin embargo, da segunda creo que ou recordo bastante que fomos moi superiores. Superiores a un Murcia que chegaba a este partido, ademais, como ti decías ao principio, despois de estar case toda a liga, desde a terceira xornada, en posto de ascenso. Claro, chegar a este último partido con esa presión tamén, que tivemos todo o ano en posto de ascenso directo e agora o podemos perder, iso tamén inflúe. Bueno, eu penso que precisamente o Murcia tiña que chegar a este partido pois en unha situación anímica realmente moi fastidiada, porque despois de estar prácticamente ascendido, Sí. chegar e terse que xogar ao ascenso no último partido e fora da casa. Quedou tocado despois, porque ademais perdeu a promoción claramente co Zaragoza. Bueno, pois aí o Murcia perdeu tamén anos e anos de volver á primeira división. Estamos xa no segundo tempo, imos escoitar. Murcia directamente, con que apuro sacou ese balón Joshua a córner. Observen a repetición, que perigoso é este home nos lanzamentos a balón parado. Balón cara ao segundo pau. Atención, e sacou baixo os paus Aspiazu. A gran oportunidade para o equipo murciano, contraataque do Deportivo Villa, trataba de meter cara a Fran e Aspiazu, que acaba de salvar baixo os paus no minuto 2. Aí está a repetición, o remate de Sánchez. Tocou lixeiramente Josu, pero finalmente foi Aspiazu o que conseguiu, atención, o erro de Djukic. O balón que se leva Comas, Comas xoga con Aquino e Martín Lasarte o que retrasa. Bueno, pois o segundo tempo empezaba con Murcia presionando. Eu creo que máis que mérito do Murcia era un poquiño nós que todavía non estábamos ben asentados no terreo de xogo. Estábamos bastante nerviosos, o tempo pasaba, entón eso facía que o Murcia pois estuvese un poquiño máis cómodo. Pero creo que empeza todo a cambiar un poquiño a partir de aquí. Sí, pero estamos a ver como realmente tampouco desde o banco vían claro, eh? No, a cousa como estaba. No, o que pasa que, seguindo o que falamos antes da teoría de Felipe Mesones, o Murcia empezou ben a primeira parte, pero foise afogando, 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 como fixo na Liga, aquí pasou igual. Y el gol en contra les afectó muchísimo, Sí, eso, non porque ellos tuvieron ocasiones, les valía el empate, no llegaron a concretar ninguna y recibir un gol yo creo que para ellos fue un mazazo tremendo. Máis que nada, Flaco, como estamos vendo ahora, que eles seguían tendo ocasións e non marcaban. Claro. E cando marcou o gol Deportivo, Desapareció. Desapareceu Pois, absolutamente. imos ver, porque realmente estamos a piques de chegar á acción decisiva quizáis do partido. Albístegui perdeu ante Aquino, pero en falta a acción do capitán murciano. Segundo a apreciación de González Lecue. Djukic sacou a falta, balón para Fran. Pois se vende Correa. Abre cara a Sabín Bilbao. Atención a Sabín Bilbao. O centro, primeiro pau, gol, gol de Stojadinovic. Minuto 8 e 15 segundos. Stojadinovic acaba de conseguir o primeiro tanto do encontro. Riazor que se cae ante os berros de xúbilo dos afeccionados, o banquiño do Deportivo completo que saltou o céspede. Observen o yugoslavo que mesmo se sacou a camisola e a repetición co centro de Sabín Bilbao. Non chega Villa, tampouco Fernández, Stojadinovic, que non ten máis que empurrar o balón ao fondo da meta de Fernández. Unha nova repetición do tanto que pode situar o Deportivo en primeira división. Gran xogada de ataque culminada por Stojadinovic, gran narración de Jorge Mariñas. Jorge, qué emoción, ¿eh? Efectivamente, penso que a pesar do que comentaba antes de que intentaba ser algo comedido, aí se nota de algún xeito que non podía e tiña que expresar todo o que tiña dentro. Ese gol serviume. Sí, dime. No decía, co 0-0 estás nervioso, co 1-0 aínda te pos máis nervioso. É curioso. Sí, é increíble. Porque o tes máis preto, claro. Claro, ahora sí que hai medo, a que non se ascenda. É increíble, é terrible, a perder lo que has claro. Tienes, ¿no? Ahora xa o tes casi no peto. E dicía Xosé Ramón que o ascenso do Deportivo vai ser lembrado sobre todo polos goles de Stojadinovic, un xogador que dicías, bueno, porque tampouco estaba participando tanto, e todos lembramos a Stojadinovic, e ti incluso lamentabas que perdoaches unha ocasión despois, non? O que é o fútbol, é que é a historia. A mí me fastidia porque non defende, non participa en ataque, sin embargo, está alí pa meter eses dos goles, non? Ti eres consciente que isto é un titular, non? Que Stojadinovic non fai nada, non defende, non tal, pero os goles de Valgo Deportivo non lle quito mérito, pero o que é o fútbol, non? Aí todos pelexando, Stoja arriba, prácticamente sin facer nada bueno, pois en dúas accións como pasa a ser o héroe do partido, non? Do ascenso. Eu confeso que tampouco lembrara que o Murcia tiña tantas oportunidades, porque incluso despois dese gol, mira, sí. aquí Es que neste cabezazo. El Murcia después del gol se va arriba, empieza a dejar espacio y no, Pero claro, nosotros estás aquello, como decía antes José, ¿no? Que has conseguido el gol y que no lo quieres perder, pero en el momento en que te asientas y consigues hilvanar tres, cuatro pases, llega el segundo gol rápido. Pero eu estou de acordo contigo, porque ves ahora o partido e dis ti como o Murcia pudo chegar pois tantas chegou, veces chegou. e ter tantas ocasións de gol, non? Aínda tivo algunha máis, escoitamos. O Murcia agora abrindo as súas filas, o Deportivo pode marcar máis. Sí, desde luego ahora tenemos más opciones porque el primer tiempo ellos estaban con una tupidísima barrera y que no nos permitía apenas jugar. Crees que poden chegar? Nesta ocasión, o Deportivo que tentaba sair ao contragolpe estivo máis rápido. Ricard tamén levaba vantaxe, non tivo problemas para acceder a Fernández. Cortou Albístegui. Tocou Juanjo. Atención a Eraña. O disparo de Eraña, Josu, que non chapou inicialmente, o susto no corpo de todos os afeccionados. E finalmente o porteiro deportivista que se fixo co balón. O saque longo, Stojadinovic que non chega, corta Juanjo. Fran. Eraña, tocou Juanito, balón chega a pés de Fran. Fran cara Villa, posición correcta de Villa. Atención a internada de Villa na área. O remate que desvía Fernández a córner. A oportunidade no contragolpe de Villa. Posiblemente tamén o dianteiro do Deportivo estaba. Dicía agora mesmo Xosé Ramón que estaba roto o partido. Por certo, tu irmá daba así uns pases un pouco daquela maneira, eh. Vaya pases que metía Fran. A verdade é que meteu varios pases en ese partido que para ter o No, nese partido non. Bueno, en todos os partidos. Toda a temporada. Era un absoluto espectáculo. A ver, vou a contar unha anécdota sobre os pases de mi irmán, porque a xente moitas veces o criticaba porque non tiraba a gol, non? Porque pasaba demasiado estando cerca da portería e non tiraba a gol. Entonces, un día, me acordo en unha peña, cando fomos a inaugurar unha peña, Arsenio lle contestou á xente dicindo mira, prefiro que llas meta alí ao compañeiro porque sale máis rentable, porque ao mellor de 10 tiros que tira a portería, pois marca un. Sin embargo, cando llas pon alí a Bebeto, a Stoja, esta xente, pois, ten máis rentabilidade. Imos co cravo que acabou de pechar o ataúde do Murcia. Tocou Fran, balón para Sabín Bilbao. Villa. Kanatlarovsky. Atención, posición correcta de Stojadinovic. Sai Fernández, o remate. E gol, gol de Stojadinovic. Minuto 30. Stojadinovic que acaba de marcar o segundo tanto do Deportivo. Subido á grada, felicitándose el mesmo co público por este segundo gol. Felicitado por todo o mundo que se atopa nas pistas tras a consecución deste segundo gol a prol do Deportivo. Era correcta a posición de Stojadinovic, o pase de Kanatlarovsky perfecto. Stojadinovic que salva a saída de Fernández, marcando o segundo tanto. Unha nova repetición. E o segundo tanto para o Deportivo. Restan 14 minutos para chegar ao 45 nesta toma. Se aprecia perfectamente a posición correcta. Arsenio, con esto casi se sentencia, non? Con este gol que casi se sentencia o partido. Con este gol, bueno, vamos a ver, eu espero que sí. O Murcia ten que abrir máis as súas filas aínda e o Deportivo ahora está xogando ben. Xa está bombeando moitas pelotas, sobre todo nas faltas, que é onde son moi peligrosos, sí. Pásanos en todos os enxogos históricos, sempre tantos invitados como xornalistas que estamos aquí, dicimos, isto xa non pasa, non? Que alguén a pé de campo poida entrevistar neste caso a Arsenio Benito, agora é absolutamente impensable. Agora estamos tan marcados literalmente que ten que ser ao final do partido co fotocall, con non sei canto. É que agora, pero aquelo era se non é o cuarto árbitro é o quinto, se non é o delegado, se non é o xefe de seguridade, bótante de calquera sitio. De calquera sitio. Ah, sí, de feito, Hai ocasións que o terceiro árbitro parece que está máis ocupado do que fan nos banquillos que do que está a suceder realmente no terreo de xogo. A ver, Xosé Ramón Gil, que vindo o partido, realmente o Deportivo que fixo neste encontro foi aproveitar as súas oportunidades moito mellor que o Murcia, polo que estamos a ver. Sí, yo porque estamos viendo es un poco, sobre todo la ansiedad del Murcia una vez que nosotros conseguimos el primer gol, ¿no? Porque el Murcia realmente creó más ocasiones que nosotros. Nosotros, pues, viendo el partido, parece que estuvimos esperando las nuestras y que luego las metimos, ¿no? Sí, es cierto de que luego, como se puede ver en el segundo gol, por ejemplo, como está defendiendo el Murcia, es inviable como tienes ahí toda una autovía por dentro, o sea, en medio del campo, ¿no? Dicía Xosé Ramón que ese gol foi unha liberación absoluta xa. Ese segundo gol. Sí, porque o primeiro todavía sigues tendo medo, nunca sabes o que pode pasar, sin embargo o segundo gol che dá moita máis tranquilidade, o rival o mata. Entonces aí o rival é cando xa, bueno, pois vai un poquiño desesperada e ti todavía aínda tes máis o control sobre o rival, sobre o xogo, eso fai que estés moito máis seguro. Por certo Eu sempre pensei que o 2-0 é un resultado un pouco tradicioneiro, un pouco perigoso, porque aí faltaban nada máis que 14 minutos, non? Pero co 2-0 se marca un gol o Murcia, entón empezan os nervos outra vez no Deportivo e a ver que pasa, porque creo que o 2-0 parece que dice, bueno, xa está todo feito, non sei que tal, e sen embargo é un resultado moi moi perigoso. Sí, é peligroso, pero non dá medo. O que dá medo é un cero, porque se o Murcia lle vale o empate, Evidentemente. Esa diferencia de ir cun gol ou cun dous. Pero quero dicir con esto de que con 2-0 pode haber equipos que se relaxen pensando que xa está todo feito. No, en ese partido no había En ese partido nadie Ya se podemos podía asegurar que ese partido relajación no había, vamos, ni que fuésemos 4-0, porque era mucho lo que nos estábamos jugando. Lo teníamos en la mano. Hasta Stoja ahora está defendendo. Sí, ahora sí. Xa non se quedou arriba, ahora xa vais un pouquiño máis. Non sei se é avisado por Arsenio, por o míster, sí, porque iba a ser a balón o parado que xa veis. Pero así era a tarde de Stoja, porque marcou o gol anulado, os dous goles, e esa clara ocasión que tuvo, pudo marchar para a Coruña tendo un monumento, vamos. Imos volver para vivir estes intres do partido nos que se marcha, por certo, Fran. Alrededor de 30.000 afeccionados que enchen o estadio de Riazor. Ricardo Alvis, que vai a ocupar o seu posto sobre o céspede nestes 4 minutos, 3 minutos e medio concretamente, que restan para a conclusión do partido. Fran, un premio a este final de temporada tremendo. Sí, esperemos que este sea o resultado definitivo. Ves que se pode manter este resultado? Sí, a verdade é que sí. Penso que está casi todo resolto. É verdade que vai ser moi difícil que remonten este 2-0. Villa, que a pesar dos seus problemas aguantou sobre o céspede Stojadinovic. Alvis. Pola dereita entra Xosé Ramón totalmente só, balón pa Xosé Ramón, posición correcta, atención a Xosé Ramón que encara a Fernández, vaise Xosé Ramón, pechado o ángulo e rematou fóra. Pechouse moito o ángulo de tiro. Esa faceta de Xosé Ramón non é que agora mesmo estea vendo esa xogada, non. Desta sí que te lembrabas, ademais, porque lamentas tanto non metela por aparecerías nos libros de historia como un dos goleadores do partido. Efectivamente, me acordo de dúas xogadas sobre todo dese partido. Unha porque había perdido un balón, e había creado o Murcia unha ocasión clara de gol, e sin embargo esta me dou pena, sobre todo co tempo, e me lamento moito de non haber marcado porque, bueno, pois, en ese partido tan histórico marcar un gol, pois a todo o mundo lle hubiese gustado, non? O que pasa é claro, aí xa ninguén pensaba niso, todos estabades aí para que o árbitro indicara o final No, ahí e poder celebrar. Ahí estaba ya, se acabó la jugada, para atrás, vamos. Por certo, Gil, este que foi o teu último partido coa camiseta do Deportivo. Sí, efectivamente, fue mi último partido y lógicamente guardo un gran recuerdo. Sí, aí estamos chegando xa a ese final, Jorge, xa estaba todo decidido. Non? Estaba todo decidido, eu preocupado, explico. Se o Deportivo ascendía, había posteriormente un especial. Entón, eu tiña que presentar o especial Tiñas que despois de chegar. facer a retransmisión. Eu recordo que os últimos minutos fixen a retransmisión de pé esperando que González Lecue indicase o final do partido, darlle paso a Benito Gorles e sair correndo ao set que estaba no pabillón dos deportes. Pois imos ver como narrabas de pé eses últimos minutos do partido. Patadón cara adiante. González Lecue consultando o seu reloxio. E final, neste momento, final do partido, Deportivo en primeira división. Arsenio, por fin conseguiuse. Conseguimos, sí, conseguimos. Va, está bien. Arsenio, que quere estar alegre xunto aos seus pupilos, con todo o mundo. O campo ahora está completamente abarrotado de xente. Vamos a falar. Sabino, por fin conseguiuse. Sí, por fin ha sido. Hemos esperado mucho tiempo y bueno, al final nos ha sonreído la alegría. Unha experiencia inolvidable esta, non? Sí, yo creo que sí, creo que como esto no se puede vivir nunca. Gracias, Sabín. Vamos a falar con Xosé Ramón, que está asediado. Xosé Ramón, realmente unha experiencia increíble. Sí, increíble. Creo que non me... Durante toda a miña carreira deportiva creo que non vou a ter esta xente tan maravillosa, ¿no? La camiseta. Estás moi emocionado. Non podo, joder. Sí, é normal, despois de tantos anos, o Deportivo esperando subir a primeira, bueno, ni máis ni menos conseguimos con este equipo que merecíamos, ¿no? Gracias, Xosé Ramón. Presidente. Ya nos conocemos de sobra. Presidente, por fin se conseguiu. Sí, se consiguió al fin. Yo creo que era lo que pensábamos. El equipo estaba en ese momento que hasta se quemó el meigallo, me cago en la puñeta, cabrón. Tiña que ser, non? Efectivamente. Ahora xa non queda nada. Bueno, pois aí sí que xa era un momento que de felicidade absoluta, histórico, bueno, polas declaracións de todos, por esas entrevistas ao final, como saltaba ao céspede os aficionados, e sempre unha lembranza deste partido, pois é bo tela, non? José Gil, que creo que nos trouxeches aquí, Yo creo. pois unha lembranza dese partido física, digo. Sí. Es la camiseta que yo portaba aquel día, una de ellas, porque otra me la arrancaron. Sí. Pero como tenía la de repuesto en el vestuario, esta la guardo con un gran recuerdo, o sea, con muchísimo cariño, ¿no? Yo estaba viendo las imágenes ahora y José, yo creo que ahí nos pilló un poco de pardillos, porque hoy en día pita el árbitro al final Xa y cogemos el túnel de vestuario echando leche, ¿verdad? Eu me quedo ca imaxen de cando pita xusto o árbitro, o final, Stoja se abraza, querse abrazar a él e o árbitro dille, déxame en paz. O primeiro que colle Stoja é o árbitro. Que, por certo, daquela tamén podíamos entrevistar aos árbitros, eh? Sí que se podía, e falaban. Lémbrome incluso deste de González Lecue temporadas despois en Riazor e facerlle algunha entrevista, curioso. Como cambiou tamén todo iso. Bueno, realmente os cambios son radicais en todos os sentidos. Eu penso que o fútbol evolucionou en uns casos para ben, en outros para mal. Escoitábamos esas entrevistas que se facían ao final do partido, na emoción xusto de rematar, pero con un pouco a cabeza máis fría, quizáis con outro tipo de preguntas, con outras respostas, queremos escoitar algo máis de dentro dos vestiarios. Martín, hai un proverbio, un dito galego que di que o santo sempre o mete os porteadores, porque os meniños sempre van diante. Neste caso, os meniños foron ao Murcia e o Deportivo ao final conseguiu meter o santo na iglesia. Sí, yo hay una cosa muy clara, ¿no? Este era un partido más de liga, era una final por la connotación que llevaba, ¿no? Dos equipos que se jugaban el ascenso, pero era el último partido de liga, ¿no? El equipo logró el objetivo que era ascender dentro de los 38 partidos. A ver, Martín Lasarte non entendeu a pregunta. Sí, que contestou unha vez. Tantos anos máis tarde, sí. Como era esa pregunta? Pois eso, o dito que din que os santos sempre meten os homes que levan o santo á andaina e os meniños non, os meniños van diante na procesión e non meten o santo dentro da iglesia. Agora acaba de explicarlo moito mellor. Agora sí que se entende. Entendeino ben claramente. Martín xa entendía. Martín respondeu o que ti lle preguntabas, realmente, non? Sí, creo sí. que Martín xa propagou ese dito por todo Uruguai, que xa é por alí moi coñecido. Bien, unha pregunta para vosotros, para vos os dous. Despois de unha temporada de tanta tensión e dos momentos difíciles que vivía Arsenio nos vestiarios, había nos vestiarios algunha corrente que non estivera de acordo con él ou estabades todos a morte co adestrador? No, yo creo que estábamos todos, es más, Arsenio hacía que estuviésemos a muerte con él, era una persona que, bueno, dentro de sus manías, luego te daba muchísimo cariño, ¿eh? Arsenio era muy cariñoso, era muy puntilloso, pero también te trataba con muchísimo cariño, o sea, yo no, tendencia de que él no siguiera, ninguna. Tanta tensión viviu Arsenio que, bueno, nada máis terminar o partido de conseguir ese éxito, decidía que non ia continuar. Posiblemente, por non decir seguramente, no seu último encontro no banquiño do Deportivo. Sí, así é, sí. Eu no meu último asentamento no banquillo, e para min ten unha significación especial. Yo estaba tranquilo estando Arsenio al frente del equipo. Ahora él dice que no va a estar. Bueno, ya veremos, pero de alguna manera tendrá que estar. Bueno, pois non estivo nesa volta do Deportivo a primeira, cando menos. Nas primeiras xornadas, Xosé Ramón. Aí non estivo. Despois sí que hubo que chamalo para apagar o incendio. Sí, o equipo en primeira división a verdade é que non tuvo moita fortuna. E sí que despois tuvo que chegar para, bueno, pois como sempre, pois no último partido, pois o equipo manterse na categoría, na máxima categoría. E a partir de aí, pois xa non se pasaron tantos apuros. Aí nace o Superdepor, e xa o equipo xa empeza a ter e optar a títulos importantes, a corearse cos grandes. Mira, estamos a ver imaxes do que foi esa festa en Catro Camiños, unha festa que non se vivía na Coruña pois desde había, pero tempos e tempos e tempos, eh? Porque claro, un ascenso a primeira, 18 anos despois, Jorge, era pa celebrar. Efectivamente, como decía ao principio, a cidade estaba volcada co equipo e tiña unhas ganas de poder, de algún xeito, sacar toda esa tensión que tiñan dentro. E ao final do partido quedou patente aí na ponte de Catro Camiños. É curioso porque agora vemos estas imaxes, a ponte de Catro Camiños e tal, e despois resulta que foi unha imaxe moi habitual na historia do Deportivo, e esta, sen embargo, é unha imaxe histórica. As imaxes da fonte de Catro Camiños, que afortunadamente para o Deportivo sí que foron máis frecuentes, non, esas imaxes anos despois, como ti decías, Xosé Ramón, cimentado todo, primeiro naquel gol de Vicente Celeiro que salvaba o equipo do descenso e despois neste ascenso, claro. Sí, a verdade é que sempre o equipo sempre peleou por algo dentro negativo ou positivo, Sí, que tocaba. pero todos os anos sempre peleaba por algo. Bueno, pois, por fortuna, a partir desde aí, pois o equipo xa empezou a corearse cos grandes en España e incluso por Europa. Por Europa tamén. Falábamos ao longo do programa do moito que cambia o fútbol en moitas dos aspectos, bueno, no caso da nosa profesión, pero tamén no que son os equipos, non? Equipos que agora mesmo é impensable quizáis que pasen cousas como a que agora imos contar, porque aquel era un Deportivo, por dicirlo así, de currantes, pero tanto que, bueno, pois algúns dos seus futbolistas pois tiveron que despois pois poñer negocios para gañarse a vida, seguir traballando durante anos, non é como agora que os futbolistas xa saen prácticamente coa vida resolta. Temos aí un deles, pois Sabín Bilbao, por certo, chave naquela temporada porque xogou todos os partidos, sabimos que foi o que deu o primeiro gol do encontro, pois rexentando o que é unha panadería na Coruña e durante todos estes anos el quedou na Coruña encantado, ademais é unha persoa pero entrañable, sensacional. E bueno, pois aí está co seu negocio, que é o que leva durante todos estes anos, lembrando, claro, o que foi tamén aquel éxito para el. Por certo, un Sabín Bilbao que marcou o primeiro gol do Deportivo na súa volta a primeira en Mestalla. Sí, hombre. Allá, entonces éramos todos compañeros, como quien dice, y trabajabas y tenías que sacar las cosas adelante. Fue bonito por eso, porque llegó el minuto 90 y estábamos ascendidos, entonces es lo más bonito que pueda haber. Espero que esté buena la bica y que lo disfrutéis. E que nos manda Sabín Bilbao esta bica que agora imos repartir cando menos aquí os que estamos na mesa e que aquí gozaremos. Pero creo que antes quería Steven e tamén Xosé, que me está pedindo rapidamente un apunte. É que Sabín chegou cando ficharan a Sabín Bilbao, chegou con Santi Francés, co fichaxe estrela era Santi Francés. Sí, Sabín veu de recheo. E veu de recheo ao presidente do Sestao, llévate este tamén que tal e cual. E despois resulta que foi un dos escasos Flaco que xogaron os 38 partidos nesa temporada. Y además a un nivel altísimo. No es solo que los jugara, sino que jugaba a un nivel siempre de 7, Lateral, 8 hacia sin arriba, ser eh. suspendido, sin cartóns, quer decir, era un, pa min foi tamén un dos puntales do equipo. Ti tamén querías apuntar algo, non, Xosé? Mentras eu vou repartindo aquí a bica para todos. Dicía ti Sabín apunta, que era un equipo de compañeiros, un equipo humilde, tan humilde que a xente non se pode imaginar que nos cambiábamos en Riazor e íbamos dos nosos coches particulares a adestrar a Torre en segunda e en primeira división. Isto hoxe en día, pois a quen se lle conte non é creíble, non? Adestrar a Torre cando adestrabades na Torre, porque eu lembro de seguir o Deportivo e ter que perseguir o autobús para ver onde ia adestrar. E non cho decían, eh? Sí, É curioso. Yo recuerdo épocas que íbamos a entrenar a Carral. Sí. O sea, que coges el autobús e ibas y entrenar a Carral. Temos confianza en Sabín e as súas bicas. Sí. As repartimos, non? Para lembrar o que foi aquel ascenso histórico. Pero non sei que pensades, como vivides todo aquelo, xa para despedir unha conclusión última. Jorge, Benito, todos, Jorge. Bueno, eu para min foi un momento histórico como afeccionado do Deportivo e como profesional do xornalismo. Eu tive a fortuna de facer moitas retransmisións de moitos deportes diferentes, vivir grandes alegrías, pero, sen dúbida, esta non vou dicir que a máis grande, porque realmente é moi difícil decir unha, pero unha das satisfaccións máis grandes que tengo como afeccionado. e como profesional. Gracias, Jorge, pola túa presenza, foi un placer. Gracias a vos por invitarme a participar nestas lembranzas tan maravillosas. Benito, o mesmo, un placer. Sí, pues, encantado. Habrá que volver. Sí, non? Sí, tranquilamente. Non queda máis remedio. Non queda máis remedio. Bueno, Xosé Gil, moitas gracias por vir, bueno, eu sei que durante o partido, durante o programa, incluso hubo emoción en todo o que fixemos, bueno, pois nós tamén estamos encantados de poder lembrarnos. Yo encantado de venir, además, no sé, recuerdas, tienes una serie de recuerdos que a lo mejor los tenías ahí en algún rinconcito, ¿no? Sí. Pero que ahora afloran y te da mucha ilusión recordarlos. Moitas grazas, don José Gil, tamén Xosé Ramón, agardo que tamén disfrutaras de todo isto. Moito, o que pasa que, bueno, cando te ves tan xoven, pois sempre che dá... Mira quen vai falar, pois se conserva exactamente igual. Pero sí que se botan de menos eses anos, sobre todo cando eres xogador, porque o botas tanto de menos, pero encantado de estar aquí. É unha conclusión, os xornalistas envellecemos moito peor que os futbolistas. Sí, bastante peor. Queda claro. Bueno, moitas grazas a todos. O Deportivo acababa con esa longa noite de pedra ascendendo a primeira división. Tralowski. Atención, posición correcta de Stojadinovic, sae Fernández, o remate, e gol, gol de Stojadinovic. Se puede comparar, esta gente merece mucho más que ascenso. Peruano, Huáscar Deportivo. Que hoy se quemó el Meigallo. Al principio del partido se quemó el Meigallo en Riazor. Primero pasamos mucho miedo por lo que podía ocurrir, pero yo creo que esa fue la auténtica realidad. Es que el Meigallo se quemó hoy en los primeros minutos de juego.